O Noia Portos Apostoli xa coñece o calendario da súa quinta tempada na máxima categoría do fútbol sala, que este ano se estría cun novo formato de competición baixo o nome de Liga Prime Futsal. O conxunto que adestra David Palmas debutará o 12 de setembro no Agustín Mourís recibindo ao El Pozo Murcia, actual subcampeón de Liga e participante na Liga de Campións. A principal novidade da competición será a división da fase regular en dous torneos independentes, o Apertura e o Clausura, cada un co seu propio campión e con prazas en xogo para o play-off polo título. O torneo de Apertura rematará o 30 de decembro tamén en Noia fronte ao recentemente ascendido Guanapix Zaragoza. Antes, o 26 de decembro disputarase o primeiro derbi galego da tempada coa visita dos noieses á pista do Parrulo Ferrol. Xa no torneo Clausura, o Noia comezará o ano visitando a Barça o 9 de xaneiro e pechará a Liga o 15 de maio en Zaragoza. O encontro de volta fronte ao Parrulo no Agustín Mourís estará previsto para o 3 de abril. Outra das grandes novidades desta tempada é a desaparición da Copa do Rei como competición independente. A partir de agora integrarase na Copa de España, un torneo único no que participarán 96 equipos de diferentes categorías e que reunirá tanto a fase eliminatoria como a fase final. Co calendario xa definido, o Noia Portos Apostoli inicia a conta atrás para un novo curso na élite, na que volverá a aspirar a consolidarse entre os mellores equipos do fútbol sala español.